colocaron a cada quen no sitio que decidiron as persoas inscritas, e a mí non se me ocurre que ninguén poda desobedecer o mandato das persoas inscritas, non? Por lo tanto, non vexo ningún tipo de legitimación política a nada que non sexa respaldar o propio resultado electoral, non? Nese sentido, estou moi tranquilo. Toda a organización está traballando xa en clave política, en clave de solucionar os problemas que ten o noso país, e desde logo lle pido á minoría que neste momento non está falando dos problemas de Galicia que se dedique a arrimar o ombro para achegar solucións. Galicia ten neste momento dos grandes problemas, non? O primeiro deles ten que ver cos servicios públicos e particularmente coa sanidade pública. Onte nesta mesma cidade unha manifestación que en principio tiña ámbito local acabouse convertendo nunha grande manifestación nacional en defensa da sanidade pública. A xente está farta dos recortes na sanidade, a sanidade recortada é algo que percibe todo o mundo, porque todo o mundo foi algunha vez ao médico ou coñece alguén que foi ao médico ou que tuvo que operarse e viu as listas de espera, viu o colapso das urxencias, viu a derivación da pública á privada, viu unha serie de cousas que non é posible ocultar pola propaganda do Partido Popular. Neste sentido, consideramos que o Partido Popular están maltratando, en primeiro lugar, ao conxunto da cidadanía coas súas políticas de recortes e de privatización da sanidade pública. E estamos maltratando porque a súa política de recortes significa que botamos máis tempo enfermos, que tardamos máis en curar e que temos peores servicios para acceder á sanidade. E en segundo lugar, está maltratando aos profesionais sanitarios e as profesionais sanitarias. Por esa razón agora dicen que non hai médicos, que o personal médico que formamos co esforzo de todas e de todos tuvo que coller a maleta e emigrar porque a Xunta de Galicia estuvo amortizando plazas e creando contratos basura que non permitían atender correctamente as necesidades asistenciais. Hai unha sobrecarga asistencial inaceptable, tanto na atención primaria como nos PAC, como nos servicios hospitalarios. Hai unha precariedade laboral que é absolutamente inaceptable e iso redunda en pérdida de calidade asistencial. E iso foi o que saliu a xente a denunciar onte, como saliu a fin de semana última ou a semana última de decembro en Vigo, e o que non están fartos a seguir soportando. Onte facía moito frío, a xente estaba na rúa porque non quere seguir sufrindo o maltrato sanitario do Partido Popular. Así de claro. Non queremos máis maltrato sanitario. Había esa campaña, apúntate ao botrato, dentro do sistema sanitario. Pois lle pedimos a Feijóo, apúntate ao botrato e contrata 6.000 profesionais, que é o que fai falta neste momento na sanidade pública, pasa o orzamento de 12,5 ao 25% de orzamento da sanidade na atención primaria, e dota de condicións laborais dignas e de un sistema adecuado tamén a nivel de recursos materiais para que se poda atender as necesidades asistenciais. Iso que se está pedindo, que deixe de recortar e que deixe de privatizar. É un escándalo a privatización de servicios públicos, tanto en cidades que todos coñecemos onde se deriva da pública a privada, Povisa, Polusa, etc., de xente que está na pública e quere ser atendida na pública, como o desvío de fondos importantes mediante os contratos que neste momento en hospitais públicos deberían de ser de carácter público, están desviados a empresas privadas. Cada vez que unha empresa privada na sanidade colle un contrato, se queda con un beneficio que tiña que ser un beneficio público e que tiña que reverter no público. E iso non se está contando. No mes de novembro, eso denunciou en Marea no Parlamento de Galicia. No mes de novembro, sen ir máis lonxe, se quitaron 2 millóns de euros orzamentados para a pública para desvialos ao concerto con Povisa. Diñeiro que se quitou de modernizar hospitais, modernizar puntos de atención continuada, de mellorar a atención primaria para un concerto con un burato negro que hai aí con Povisa. Ben, este é o principal problema que ten Galicia neste momento, un problema de servicios públicos, un problema de atención sanitaria. O segundo problema que ten Galicia neste momento está avanzado onte xa polo vicepresidente da Xunta, por Alfonso Rueda, que dixo que non había ningún problema en falar con Vox e que non había ningún problema en chegar a acordos con Vox, despois de que Núñez Feijóo, polo menos en materia de igualdade, insinuase o contrario. Bueno, en que quedamos? Estamos por legitimar a extrema dereita ou non están por legitimar a extrema dereita? O Partido Popular sentouse na mesa con un grupo que se lle puxo enfrente e lle dixo: hai que acabar cas políticas que fomentan a igualdade entre mulleres e homes. Hai que acabar coa protección das mulleres. Hai que desprotexer as mulleres. E aparte deso, hai que tratar as persoas como gando. Tratar os inmigrantes como se fosen gando. E aparte deso, hai que recentralizar e hai que acabar cas competencias das comunidades autónomas.
E o Partido Popular dixo, bueno, esta sí, esta no, esta xa veremos. É un escándalo e unha vergonza que estamos causando en toda Europa que señamos o primeiro Estado e que o Partido Popular seña o primeiro partido que se decía democrático que está legitimando a extrema dereita en toda Europa. Hai 2 días a ministra de Asuntos Europeos do goberno de Macron lle recordaba ao Partido Popular e a Ciudadanos que a primeira victoria que houbera en Francia fronte á extrema dereita fora crear un cordón sanitario onde se lles excluíra das ecuacións de goberno. E iso mesmo que sucede en Alemanha, que sucede en Austria, que sucede en todos os estados onde forzas que legitimamente son conservadoras teñen claro que unha cosa é estar na dialéctica extrema dereita, estar na dialéctica esquerda ou dereita, e outra cosa estar na dialéctica democracia ou non democracia. E aquí hai forzas políticas que, aínda que accederan ás institucións democráticamente, son portadoras de valores non democráticos. Unha forza que postula a desaparición das políticas de igualdade é unha forza non democrática, porque defende valores non democráticos, porque a situación social neste momento das mulleres con relación aos homes é de non igualdade. E, polo tanto, é unha función constitucional de primeira orde, recollida nos artigos 9, 2 e 14 da Constitución, pular con políticas de igualdade para acadar a igualdade real. E a Constitución dice moi claramente, e o noso Estatuto de Autonomía, no artigo 4, dice moi claramente: os poderes públicos realizarán as políticas e removerán os obstáculos necesarios para facer que a liberdade e a igualdade señan reais e efectivas entre todos os galegos e galegas. Iso dice o Estatuto de Autonomía. E iso é o que está negando Vox e o que está legitimando o Partido Popular, que en se senta nunha mesa con xente que non respeta os valores democráticos, legitima a destrucción dos valores democráticos. E entón temos un goberno que está disposto a un goberno, neste caso, nada máis e nada menos que o propio vicepresidente da Xunta de Galicia, legitimando esta situación, desautorizando, por outra parte, a Núñez Feijóo, que parecía insinuar o contrario. Entonces, en que quedamos? Temos unha crise de valores democráticos dentro do Partido Popular, e iso nos preocupa moito. Outra cosa a que non se referiu Núñez Feijóo foi a proposta de Vox, que foi aceptada polo Partido Popular, da recentralización de competencias, da limitación do autogoberno. Foron as condicións que puxo Vox enriba da mesa para poder chegar a un acordo co Partido Popular e con Ciudadanos. Está Núñez Feijóo, e pregunto directamente a Núñez Feijóo, está vostede de acordo coa recentralización de competencias? Pensa vostede que Galicia ten demasiadas competencias e que ten que devolvelas? Pensa que o Estado debe de quitar competencias a Galicia? Nós pensamos que non. A defensa do autogoberno para nós é irrenunciable. E non estamos dispostos a sentarnos nin a legitimar a ninguna forza política que negue o autogoberno do noso país. Así de claro. Entonces, por dúas razóns. Pola razón democrática, que a democracia nos divide, a democracia nos valores nos divide aos que somos demócratas e os que non o son, e que non defende a igualdade das mulleres non é demócrata. Así de claro. Que non defende a igualdade das mulleres non é demócrata. A idea de democracia, a idea de igualdade e a idea de autogoberno nun país como Galicia, recoñecido como nacionalidade histórica na Constitución e como nación no espacio sociolóxico galego, son dúas cuestións que nos impiden comprender a deriva absolutamente de ruptura coa tradición democrática que viña amosando o Partido Popular nos últimos anos. Vemos que hoxe se constituíu no Estado español e que se formalizará ao longo dos próximos días un tridente das dereitas en contra da democracia española e en contra da democracia no conxunto do Estado, unha democracia da que tamén nos formamos parte. Un tridente que ten como elemento fundamental o Partido Popular, porque é o que neste momento ten máis implantación no Estado e que está auxiliado polas cuñas de Ciudadanos e de Vox. E é un tridente que ataca directamente os valores democráticos. Ben, nos preguntamos ao Partido Popular hasta onde vai chegar ese ataque aos valores democráticos, porque isto foi a primeira de cambio. Moitos teríamos pensado que a mellor facían un pequeno teatrillo, na primeira investidura non, logo negociarían ao final, se rebaixarían moito as exigencias e logo ao final sí. Que va? Estaban encantados, estaba todo pactado desde a primeira xornada postelectoral. A nos isto parecenos unha auténtica vergoña en términos democráticos e creemos que eses dous problemas son esenciais no noso país, non? Un Partido Popular que non cree no autogoberno, tampouco nos sorprende, porque estamos vendo tamén co conflito de Alcoa. Vímolo durante
durante todos estes meses e durante os 2 anos de goberno do Partido Popular, onde Núñez Feijóo non foi capaz de exercer o autogoberno na defensa dos sectores estratégicos do noso país. Agora foi Alcoa, antes foi Ferroatlántica, durante todo este tempo foi o ferrocarril o desenvolvemento das infraestructuras necesarias para o noso país, o financiamento autonómico acorde coas nosas necesidades. Bueno, ben, xa sabíamos isto, pero ahora ven Vox a darlle e insuflarlle aire antiautonomista ao Partido Popular. Vox lle insufla aire antiautonomista ao Partido Popular. Bueno, pois nós pensamos que esta é unha mala orientación política para o Partido Popular, xa que Núñez Feijóo e Rueda se comenzaron pronunciando sobre Vox previo ao pacto, queremos que se pronuncien con posterioridade ao pacto, e tamén xa lles anuncio que levaremos ao próximo pleno do Parlamento unha iniciativa neste sentido, e o Partido Popular terá que pronunciarse de que lado está, da igualdade da democracia e do autogoberno, ou do lado do mal soño desa noite, desa longa noite de pedra da que falara Ceso Emilio, porque Vox nos leva a eso, que ninguén se equivoque. Vale, retomaba a pregunta de Jaime. Sí, por favor. Compañero Jaime, e que futuro se ve no grupo parlamentario de Marea e vostede como portavoz, tendo en conta que ten en estos momentos un grupo parlamentario bastante dividido? Bueno, o Grupo Parlamentario de Marea é a segunda forza política de Galicia e aspira a ser a primeira. E ese é o obxectivo co que eu me presentei ás eleccións internas, coa candidatura Coidando a Casa, e ese foi o obxectivo que foi respaldado maioritariamente por as persoas inscritas. E a mí non se me ocurre que poda haber ninguna sola persona no grupo parlamentario, e confío nos meus compañeros e compañeiras, que haxe unha sola persona que se pase pola cabeza desobedecer o mandato feito tan claramente por parte das persoas inscritas. Porque aparte hai unha cousa, se os diputados e diputadas non obedecen o mandato popular, a quen obedecen? Pois evidentemente o mandato popular interno e externo, se aparte todos nos presentamos ás eleccións políticas, ás eleccións autonómicas por En Marea, cada unha e cada un de nós nunha responsabilidade. A miña responsabilidade ven avalada non por 13 membros do grupo parlamentario, sino ven avalada por casi 300.000 votos. E iso ten que quedar tamén moi claro. Esa legitimidade está adquirida nun proceso electoral xeral, non só dentro dunhas eleccións primarias, que tamén, por certo, un proceso, está mal que o recorde eu, pero avalado por 11.000 persoas nunhas eleccións primarias no mes de agosto de 2016, non? Polo tanto, a mí non se me pasa nin pola cabeza que pode haber unha sola persona no grupo parlamentario que, saltándose o mandato das primarias, saltándose o mandato electoral da ciudadanía de Galicia e saltándose agora o resultado electoral que acabamos de ter, pois decida unha cousa diferente a todo iso, non? Porque senón a pregunta sería que intereses obedece esa maniobra. E, hombre, eu creo que se no momento predicamos, e moitos predicaron xa antes que a min, a unidade do rupturismo, agora predicar o rupturismo da unidade sería unha auténtica torpeza que a ciudadanía non lles perdonaría políticamente a aqueles que a promovan. Por iso onte fixen un chamamento e fago un chamamento moi claro a responsabilidade, singularmente a responsabilidade de Podemos, da dirección de Podemos, e unha responsabilidade directa tanto a Antón Gómez Reino como a Pablo Iglesias. Romper o espacio de unidade en Galicia sería unha absoluta torpeza e unha absoluta irresponsabilidade que non perdonaría políticamente a ciudadanía de Galicia. E teño que dicirlo así de claro. Entón, eu quero, encasillar isto pois nun mal encaixe dun resultado electoral que é lexítimo porque, na vida pasan estas cousas, pero que se ten que resolver máis pronto que tarde, porque necesitamos solucionar os problemas que ten a xente. E estamos na maior crise que viviu o goberno galego de Núñez Feijóo, desde que é presidente da Xunta de Galicia, e eu non podo aceptar que por un día máis se siga falando públicamente de algo que non seña solucionar a crise na que nos ten metidos o Partido Popular. Pero cree que as súas chamadas a unidades son creíbles cando parte do seu discurso que últimamente básase en cargar contra Podemos, que é unha das patas fundamentales? Non, mire, nós non cargamos contra Podemos, a dirección de Marea non carga contra Podemos. Falamos moi concretamente da cúpula de Podemos. Falamos de quen se pensou que as bases de Podemos eran simples brazos de madeira que iban facer o que un mesías lle dixese. Aquí non hai mesías e aquí non hai obediencias cegas. Houve unha participación, a dirección de Podemos chamou a xente de Podemos a inscribirse na Marea, a xente de Podemos se inscribiu na Marea, a que non estaba inscrita xa,
se lles chamou a participar, participaron, e despois respaldaron maioritariamente un proxecto que era o proxecto de Coidando a Casa. E era un proxecto que foi respaldado moi maioritariamente, sabe por qué? Porque non era un proxecto de parte, porque a candidatura de Coidando a Casa era unha candidatura que acollía xente de todas as sensibilidades, porque nós non estábamos preparados para derrotar as direccións dos tres partidos, nós estábamos preparados para derrotar o Partido Popular. A candidatura de Coidando a Casa é unha candidatura preparada para facer fronte discursivamente á dereita en Galicia, para formular unha alternativa política en Galicia e, polo tanto, para gobernar. Entón, nos dixemos, nos non presentamos contra nada, nos presentamos para formar unha alternativa progresista en clave de proxecto nacional fronte ao Partido Popular, e a maior parte da xente da Marea que estaba inscrita, incluída, polo tanto, a maior parte da xente de Podemos, dixo, eso nos gusta. Eso nos gusta, porque a xente de Podemos non veo en Galicia para facerlle a vida, para amargarlle a vida a un compañeiro. A xente de Podemos veo a política para empezar, para desplazar do goberno a Núñez Feijóo e para buscar unha alternativa progresista en clave de xustiza social que non deixa ninguén atrás en Galicia. E entón viron que nos estamos dedicándonos a isto. E entón a xente dixo, bueno, pois por aí. Porque aparte nos dixémoslo sempre, o proxecto de Podemos e o proxecto de Marea non son incompatibles. Non son incompatibles, son aditivos, suman, teñen que sumar. Entón, claro, que haxa ahora alguén que diga, bueno, son incompatibles. Bueno, iso dirá usted, pero as súas bases non dicen iso. Entón, quero marcar moi clara esa diferencia porque parece que hai un divorcio evidente entre as bases de Podemos e a súa dirección. E iso a min non me preocupa. Non me preocupa por unha razón, porque as bases de Podemos saben que teñen en Marea un referente político co que traballar. E nós garantizamos, desde Marea garantizamos que a xente de Podemos vai ter un espacio político onde traballar sempre. E vai ter un espacio político de participación. Pregúntenlle ás bases de Podemos cantas asambleas hai de Podemos periódicas, cantos espacios de participación de Podemos hai internos, e pregúntelle despois cantos espacios de participación hai de Marea e canta periodicidade de participación de Marea, e verá que teñen ao mesmo ou máis ocasións de participación dentro de Marea que dentro de Podemos, porque nós cremos na participación e nós cremos en que a canalización das ansias de participación política e de cambio se poden facer aditivamente, e un pode participar neses ámbitos internos de Podemos e pode facelo tamén en Marea. Por lo tanto, a mensaxe moi clara de tranquilidade. As bases de Podemos poden estar tranquilas porque Marea vai ser sempre a súa casa. Con isto vostede está rexeitando sentarse cas direccións dos tres partidos para configurar candidaturas de caras municipais? En absoluto. Para empezar, porque en Marea non fai candidaturas para as municipais. Quen fai candidaturas para as municipais son as mareas municipais. E aqueles que desde a cúpula dun partido están buscando postos de salida nas mareas municipais se equivocan. Isto non funciona así, deberían de sabelo. Deberían de sabelo. Quen queira posto de salida, que se presente ás primarias. De caras europeas non teme que uns presentense por un lado e outros por outro, en Marea acabe perdendo peso? Bueno, en Marea tuvo e ten como aliado estratégico a nivel de Estado, como socio preferente, a Unidos Podemos. E iso ten que quedar tamén moi claro. Son os nosos socios preferentes, son os nosos aliados estratégicos. Por lo tanto, a nos gustaríanos chegar a un acordo para poder concorrer xuntos e xuntas ás eleccións europeas. Non podo ser máis claro dicindo isto, non? Por lo tanto, se houvese alguna diferencia que nos impedise chegar a un acordo, desde logo non sería por banda de Marea. Tamén direi outra cousa, quen vai a ser candidatos ou candidatas ás europeas terá que pasar por unhas primarias. Aquí non vai haber designación cupular de ningún tipo. Aquí, quen queira ser candidato ou candidata de Marea se presentará ás primarias dentro de Marea e salirá escollido ou escollida, non? Se plantea todo como una pugna con la dirección de Podemos, pero la dirección de Izquierda Unida también ha sido muy crítica. Ayer Eva Soya hablaba de un resultado ilegítimo y hablaba de un líder ilegítimo en Marea. Son palabras muy gruesas. Bueno, son palabras que hai que marcar dentro dunha formación política que participou dentro da candidatura de Entre Todas, non? Por lo tanto, legitimou que a súa participación o propio proceso electoral e legitimou igualmente o resultado na medida en que sean partícipes dunha auditoría que dixo que non había irregularidades. Por lo tanto, as declaracións a que usted se refire dicen unha cousa, pero os feitos dicen outra, non? Co cal eu encaixo eso simplemente nunha pataleta postelectoral máis que en calquera outra cousa, non? Cree que a chamada de Podemos pode agora mesmo mellor non ter tanta forza polo medo dos socios aos que apela a que lles afecte
nas eleccións municipais, as mareas municipais e o mellor a nova tamén. Bueno, hai algo que é evidente, non? E é que as chamadas á ruptura son chamadas ao fracaso. Quen chama a romper, chama a fracasar. E entón a dirección de Podemos, non sei se é solamente cuestión do secretario xeral, pero a chamada a romper e a chamada a fracasar. E isto non é un proxecto de fracaso, nin un proxecto de fracasados. Isto é un proxecto que ten vocación de maioría social e un proxecto que ten vocación de hexemonía. E se alguén quere romper para facer un reducto onde estar moi cómodo pero sin respaldo social, pois eu desaconsello, pero ala eles. Desde logo, esta é a casa que ten as portas abertas para todo o mundo. As bases de Podemos, que son as que a min me importan, saben que En Marea é a súa casa, que En Marea é o seu espacio de participación e que aquí nunca se lles vai negar a capacidade de decidirlo todo, porque na Marea se decide todo. E ademais, cando se convocan procesos de participación, vota moita xente e participa moita xente. Por certo, somos a organización que máis alto índice de participación ten de todos os procesos telemáticos que se le han producido no Estado nos últimos tempos, e aparte sostidos no tempo, non solamente nun proceso puntual, non? A chamada a ruptura e a chamada ao fracaso, e para eso non van contar con En Marea. Se falabas antes das mareas municipalistas, pensas que Compostela Aberta, que Marea Atlántica está con Marea cando os seus representantes, Martiño e Xulio, pasan de Marea, dicen que están ao seu? Bueno, estamos ás portas dunhas eleccións municipais e eu creo que non é importante se Martiño ou se Xulio están con En Marea, sino se En Marea está con Xulio ou con Martiño. E a resposta é rotundamente sí. En Marea está con Xulio e con Martiño, e Luís Villares está con Xulio Ferreiro e con Martiño Noriega, sin ningún tipo de dúbida e sin ningún tipo de fisura. Entón, eles son os que esas candidaturas, Compostela Aberta e Marea Atlántica, son as que se presentan ás eleccións, e desde En Marea teñen todo o noso apoio, van ter todo o noso respaldo, van ter toda a nosa dedicación para mellorar os resultados, se cabe aínda, que obtiveron no ano 2015, e estamos seguros que a ciudadanía lles dará. E se hai sectores cidadáns que ainda teñen dúbida de se respaldar ou non respaldar a Marea Atlántica ou a Compostela Aberta, En Marea lles dirá facedio, porque son a mellor opción política para o voso concello e para o noso país. Mais? Esa situación, o que faría, non? E eu vou ser moi claro e moi directo. A principal contradición que hai en Galicia é a contradición da dereita fronte ás alternativas de progreso. E que teña moi claro Gonzalo Caballero que En Marea e ninguna Marea municipalista jamás se vai apoiar na dereita para manterse no poder, jamás, ou para acceder ao poder, jamás. E iso que o teña moi clariño Gonzalo Caballero e o Partido Socialista de Galicia. Como tamén lles digo o mesmo, no ano 2020, cando derrotemos o Partido Popular, nós estamos dispostos a facer unha grande coalición de progreso cas forzas progresistas que teñen representación parlamentaria para formular unha alternativa que achegue maior xustiza social, maior democracia e maior autogoberno ao noso país. E quero ser moi claro con isto, porque outro día vin aí como unha ambigüedade que desde logo a En Marea non nos pareceu apropiada. Cremos desde En Marea e creo firmemente que o camiño emprendido de colaboración co inicio da legislatura e o camiño emprendido de colaboración cando acordamos crear unha comisión de investigación sobre os recortes na sanidade pública e sobre a privatización con especial incidencia no caso da hepatite C e do falecemento dun paciente na estrada, ese é o camiño que espera de nosa ciudadanía de Galicia. E isto quero deixarlo moi claro, moi claro. Se de nós depende, non gobernará o Partido Popular en ningún concello de Galicia. E desde logo, se calquera Marea municipalista ten algunha tentación nese sentido, desde logo desde En Marea seremos moi firmes a hora de emitir o noso discurso político. E estamos convencidos, porque compartimos valores con todas as mareas municipalistas e o principal valor que defendemos é o valor democrático, o valor de progreso social e de xustiza social. Estou en condicións de afirmar que ningunha marea municipalista permitirá que nin por un solo día goberne o Partido Popular podendo facer as forzas de progreso. E entón a mí gustaríame que Gonzalo Caballero fose igual de contundente. Moi ben, moitísimas gracias.